Suso Martínez pois deunos ao longo deste curso. Empezamos no inverno e chegamos pois case ao final da primavera, falándonos, escoitando e aprendendo cousas sobre, fundamentalmente, sobre a historia de Vigo, de Galicia, da literatura, do século XIX, do século XX, e máis. Ben, a sesión de hoxe, que é a última, lembramos, era unha sesión literaria sobre cantares gallegos. Entón, para iso estivemos ao longo deste mes lendo poemas de cantares gallegos, facendo así algúns comentarios e algunha cousiña máis, pouco máis, non? O sea, lendo e falando. Eu quería simplemente agradecerlle a Suso pois a súa presenza aquí. E quería tamén agradecerlle a Marta. Marta é a responsable de normalización lingüística do Concello de Vigo, que fan un labor extraordinario, verdadeiramente exemplar, desde o Departamento do Concello de Normalización Lingüística de aquí desta cidade. E foi verdadeiramente quen posibilitou, verdade, que tivésemos a fortuna, a sorte de contar con un investigador da importancia do nivel do relevo de Suso. Eu decía antes a Marta, estou convencido de que conforme pase o tempo, seguramente vos iredes valorando máis, é dicir, que esta participación de Suso aquí no centro é como unha semente que co paso do tempo seguramente iredes vendo que fructifica, que xermora e que dá froito. Ben, eu creo que a figura de Suso non vai pasar inadvertida para vos, que co paso do tempo, como digo, veredes como, pero mira, este non era aquel que estivo no instituto cando estaba en primeiro, pois seguramente eso. Bueno, non quero estenderme moito máis, ni ocupar máis tempo, e simplemente, pois, moitas grazas, Suso, moitas grazas, Marta, por estaros aquí, e adiante, vale? Vale, pois, antes de que se me esqueza, despois chego tarde ao rematar, agradecerles ao Concello de Vigo e que contasen comigo, donde hai xa 2 anos, creo, e os tienen sempre a cordialidade de tratarme, as cousas que me tío pasa que me carga moita responsabilidade e non me gusta que me cargue. Despois de mañá non faz nada e dicen, este tipo onde quedou? Bueno, pues cada un busca a vida. Pero bueno, eu creo que agradecervos a vos, se me esquece tamén ao final, a vosa paciencia, por escoitarme tamén tan seguido e falando sobre o mesmo resurdimento, Vigo, etc. Non sei se fructificará ou non, pero por lo menos que vos quede algunhas ideas. Cantares gallegos en Vigo, compañía na Rúa Real, a familia Chao, a importancia do resurdimento, a importancia de Vigo dentro do resurdimento, o Laurido, a Miña, etc. Por lo menos, cando alguén vos fale diso, ou leades en algún sitio, que saibades un pouco de que va a historia. É importante ter coñecementos culturais e ter un coñecemento intelectual para no día de mañá saberse tamén mover en certos escenarios e non quedar ás veces como algunhas persoas en público en ridículo. Esta conferencia final vai ser un seminario de traballo sobre cantares gallegos, ao tedes traballado, por tanto, moitas cousas que vou dicir xa vos van soar e vai resultar moito máis fácil e moito máis participativo, seguramente, para a vosa parte, esta análise de cantares. Antes de ir aos propios textos, recapitulamos un pouco que fomos falando durante estas anteriores conferencias. Por un lado, non sei se vos lembrades de que eu vos decía que para analizar os estudos culturais, neste caso a literatura, era importante coñecer o contexto do seu momento, porque así valoramos a importancia dunha publicación, dos seus escritos, das súas tendencias estéticas, etc. Neste sentido, falamos da importancia dos círculos progresistas en Vigo. Importancia dos círculos progresistas en Vigo. Lembrades un pouco o tema da familia Chao, Juan Compañel, Manuel Muguía, lembrades sobre a farmacia, a Praza da Constitución, a imprenta na Rúa Real, José Ramón Fernández, presidente do Casino de Vigo, etc. Todo ese grupo conforma un círculo progresista asentado en Vigo, que vai durar, digamos, nos anos centrais do resurdimento. Tamén falamos de que existía unha tendencia provincialista, é dicir, existía unha tendencia de defensa de Galicia, de exaltación de Galicia, de pular pola dignidade ou argumentar a dignidade da lingua galega e de Galicia, etc. E por último, coincide a publicación de Cantares Gallegos nun momento en que o resurdimento xa estaba, digamos, maduro, xa estaba en marcha.
non sei se vos recordades que unhas cousas que vos comentei sobre o resurdimento, a hora de definilo, é que eu creo que é moi importante que se entenda como un movimento. Non sei se vos acordades a idea de que o resurdimento non é un libro, non é Rosalía, non é un poema, non é unha cidade. Son moitas persoas, moitos lugares, moitos libros, etc. E todo eso conforma, digamos, un movimento, unha trayectoria en que se acumula todo iso e todo acaba dando sentido, por exemplo, a publicación de Cantares Gallegos. Entón, resumindo, a importancia de Vigo na publicación de Cantares Gallegos, círculos progresistas, círculos provincialistas e contexto, digamos, maduro ou contexto idóneo para a publicación de Cantares Gallegos. Por outra parte, falamos de Rosalía de Castro, da súa biografía, da súa trayectoria, etc. Cando Rosalía publica no 63, 1863, en Vigo, Cantares, xa publicara 4 libros máis. Dos de poesía, La Flor, 1857, e A mi madre, do propio ano 63, que son os poemas dedicados a súa nai, acababa de morrer. Unha novela, La hija del mar, e unha especie de conto unha especie de novela por contos que se entregaban por fascículos na prensa, que se titulaba Flavio. Estes 4 libros, anteriores a Rosalía, escritos en castelán, a produción de Rosalía como escritora é máis en castelán que en galego, pero adquire unha importancia e unha relevancia no galego pola súa, digamos, trascendencia dentro da literatura, pola súa importancia, polo seu valor dentro da cultura galega. Nestes 4 libros previos xa se perciben algunhas das liñas que están en Cantares Gallegos, porque Rosalía, mentre escribe en castelán ou escribe en galego, é a mesma persoa, é a mesma creación. Por lo tanto, repítense algunhas das claves que tamén existen na escritura en lingua galega de Rosalía de Castro. Ahora si pasamos ao texto, que esta é unha edición facsimilar. Este é o primeiro a primeira edición de Cantares, do ano 1863, unha edición facsímil, tal como se publicou no seu día. Cantares Gallegos é o único libro de Rosalía de Castro que tuvo unha segunda edición en vida, da propia autora. Sabedes que morreu relativamente nova, nos 50 anos, e o único libro, tanto os escritos en castelán como os escritos en galego, que tuvo unha segunda edición en vida de Rosalía foi Cantares Gallegos. Primeira edición, esta, 1863, e a segunda, en 1872, publicada en Madrid. Na segunda edición inclúense 5 poemas que nos inclúen nesta primeira. Por tanto, esta edición fa teñer 5 dos que normalmente estudiaredes vos na escola. Que relevancia ten este libro? É o primeiro libro da literatura galega escrito totalmente en galego. Todo está en galego, agás a dedicatoria. As palabras preliminares, o prólogo, está en galego, todos os poemas están en galego, o glosario, ao final, que ten unha especie como de diccionario, que explica o significado das palabras, tamén está en galego. As notas a pé de páxina, tamén está en galego, todo está en galego. É o primeiro libro da literatura galega contemporánea que está íntegramente en galego. Ese feito xa marca unha distinción cos seus predecesores, con Juan Manuel Pintos, con Gañón, con outros dos que xa falamos, porque estes autores non presentaran nunca, non publicaran nunca un libro totalmente en galego. Antes de entrar aos propios textos, imos ver un pouco algunhas curiosidades ou algúns planos do libro que non afectan directamente ao texto. Por exemplo, a dedicatoria. Sabedes que a data que se marca na dedicatoria é o día que se celebra as letras galegas. Santiago, 17 de maio de 1863. Ás veces a xente pensa, bueno, 17 de maio é o día que se publica Cantares Gallegos. Non, é o día que está dedicado Cantares Gallegos ao libro, vale? Funciona como data de referencia de 17 de maio, Cantares Gallegos, etc. Está dedicado a Fernán Caballero. Fernán Caballero é un pseudónimo dunha escritora romántica. Xa falamos de que era habitual que as escritoras da primeira metade do século XIX escribisen con pseudónimos de home para que a crítica literaria, cando lese os libros, non os lesen a partir de que é unha muller. Por lo tanto, fora de presuizos machistas, patriarcais, etc. Utilizaban nomes de homes para poder ser valoradas como homes, é dicir, valoradas objetivamente. Se publican moitas veces como mulleres, podían ser interpretadas como, bueno, en fin, a mentalidade das mulleres non dá para máis. Neste caso, Rosalía de Castro nunca publicou co pseudónimo, sempre puso o seu nome, que era unha rapaza de 19 anos. A Fernán Caballero, di, non?
En esta dedicatoria hai 3 ideas que cruzan todo o libro. Comeza a dedicatoria: señora, a Fernán Caballero, señora, por ser mujer. Claro, non nos pode a mellor chamar a atención, pero o simple feito de iniciarse señora por ser mujer, é dicir, por a túa condición de muller, por a túa condición, por tanto, de que faz valer o teu carácter de muller, o teu xénero, é dicir, unha muller, Fernán Caballero, feminista. É un dos temas que cruza Cantares Gallegos, o feminismo. E unha das autoras, a autora de unhas novelas entre as cuales siento la más profunda simpatía, dedico a usted este pequeño libro. Sirva a él para demostrar a la autora de La Gaviota y de la Clemencia, dúas obras de Fernán Caballero, románticas, por tanto, outro dos trazos que cruza Cantares Gallegos, feminismo, o segundo, o romanticismo. Pero engade o seguinte: el grande aprecio que le profeso, entre outras cosas, por haberse apartado algún tanto en las cortas páginas en que se ocupó de Galicia de las vulgares preocupaciones con que se pretende manchar mi país. Terceiro dos temas, a defensa de Galicia, é dicir, aquelas gestos, aquelas consideracións negativas de Galicia. Dicíase de Galicia que era el orinal de España, pero como chovía tanto en Galicia, pues era como unha especie de orinal, onde todo se acumulaba aquí a visión moi negativa. Ríanse das mulleres, mofábanse dos traxes das mulleres, mofábanse da fala, se tiñan geadas, se tiñan seseo. Cando iban a Madrid moitas mulleres e homes a traballar, eran sirvientes, traballos entre baixos, traballos humildes, non? Entón, Rosalía aquí, dende o prólogo, dende a dedicatoria, xa explica de que a defensa de Galicia é unhas cousas que máis se van a obsesionar ou que máis van a ter presente na súa obra. Despois ten un prólogo, comentaremos algo agora sobre él, unhas partes, e cara ao final inclúe un glosario. O glosario son palabras galegas coa súa definición. Isto a mellor non lle daríamos maior importancia, pero tedes que pensar que neste momento non existe un dicionario galego. Que coloque isto ao final do libro, que por certo é a autoría de Manuel Murguía, non é da propia Rosalía, o glosario final está asinado por M de Murguía. Pero é interesante porque o que está dicindo Rosalía de alguma maneira é vamos a explicar as palabras galegas, vamos a definilas, pero a vez este feito reivindica a necesidade de que teñamos un dicionario. Por que a necesidade dun dicionario? Porque sumado a unha gramática, digamos que o dicionario e a gramática é o que dá un estatus de lingua naquela época. Senón, digamos que as linguas que non tiñan unha gramática, unha normativa, un dicionario, eran considerados dialectos, linguas vulgares, linguas secundarias. Reivindica, por tanto, tamén un dicionario como un proceso de normalización do idioma galego. Vale? Despois, no prólogo, como vos decía, aparecen as intencións de Rosalía na publicación do libro. Por exemplo, aquí hai unha parte, comeza, grande atrevemento, ela di, bueno, estudiaces o prólogo non o lees, sí. Sabes que ela primeiro pide como perdón por escribir en galego, espero que ninguén me critique demasiado por escribir sin saber moito que escribo, etc. Logo utiliza algo moi propio do romanticismo, que é a utilización da paisaxe, a compenetración coa paisaxe, o reflexo do autor ou da autora coa paisaxe, isto é moi propio de todos os románticos. Entón, dicía Rosalía que o que lle levou a escribir era un sentimento delicado e penetrante para dar a conocer tantas bellezas de primeiro orden, tanto positivo rayo de hermosura como se desprende de cada costume, de cada pensamento escapado a este pobo a que moitos chaman estúpido, a quen quizáis xusguen insensible, extraño a divina poesía. É dicir, os que consideran estúpido a Galicia tamén consideran que o galego non vale para ser unha lingua escrita. Rosalía, por tanto, reivindica, por un lado, nada de estúpidos, nada de vulgares, nada de atrasados, nada de ignorantes, e, por outro lado, reivindica a lingua galega. Por tanto, de novo, a reivindicación de Galicia, a reivindicación do galego. E despois marca os objetivos do seu libro, e di, por isto, indo achándome débil en forzas, en habendo deprendido en máis escola que a dos nosos pobres aldeáns, isto é importante, hai unha das, digamos, das constantes da obra de Rosalía é a identificación cos pobres, coa xente traballadora, cos clases populares, ou cos labregos, os mariñeiros, as pescantinas, etc.
No libro, os protagonistas, as protagonistas son fundamentalmente mulleres, son sempre labregas, mulleres que traballan. Hai unha identificación constante de Rosalía coas persoas que traballan, seguramente marcada pola súa propia biografía. Isto tamén ten o seu interese. Non vos toca a vos estudialo isto, pero para que vos faredes unha idea dese momento, en Galicia había Resurdimento e falamos tamén de que en Cataluña había Renascença. Acordades-vos algo disto ou non? Un proceso parecido ao proceso da reivindicación da lingua, neste caso catalán, da cultura catalana, etc. Pero, curiosamente, a gran diferencia entre o Resurdimento e a Renascença é que os autores cataláns identificábanse con ideas conservadoras e coas clases burguesas. De acordo? Pensamentos religiosos, pensamentos conservadores, unha política conservadora, neste caso, Rosalía ao revés. E marca, de alguma maneira, o guión do que é o Resurdimento. A maioría dos autores do Resurdimento van ser progresistas, van ser xente que se identifiquen co povo, digamos, máis pobres, traballadores, as mulleres que traballan no campo, o mar, etc. Entón, é importante que ela diga que non dependían máis escola que dos nosos pobres aldeáns, guiadas solo por aqueles cantares, aquelas palabras cariñosas e aqueles xiros nunca olvidados que tan docemente resoaron nos meus oídos desde a cuna e que foran recollidos polo meu corazón como herencia propia. Atrevíme a escribir estos cantares esforzándome en dar a conocer como algunhas das nosas poéticas costumes inda conservan certa frescura patriarcal e primitiva e como o noso dialecto doce e sonoro é tan a propósito como o primeiro para toda clase de versificación. Que diga frescura patriarcal, neste caso patriarcal entendíase como algo antigo, non ten nada que ver co patriarcal. E que diga dialecto non é unha consideración pejorativa da lingua. Digamos que o dialecto, precisamente unhas causas que conforman a idea de dialecto que non teñen gramáticas, non teñen dicionarios, non teñen, etc. Bueno, o que de alguma maneira que Rosalía está marcando son os seus objetivos. Defensa de Galicia, este unha, os que consideran estúpidos, a que moitos chaman estúpido este povo. Por outra parte, demostrar que o noso dialecto é tan a propósito como o primeiro para toda clase de versificación. Isto todo vai cruzar cantares gallegos. Son dúas ideas, posto que examinarvos, que tedes que ter presentes. Defensa de Galicia e defensa do galego. Despois, sobre os textos que traballastes, que destacaríades? Que temáticas ou que ideas quitastes de cantares gallegos? A representación do folclore galego, principalmente. Esta é unha tamén das temáticas de cantares, que se titule Cantares Gallegos e que cada un dos poemas que se incluen neste libro inclúan un cantar popular é, efectivamente, porque hai unha intención de reivindicar o folclore. Que significa reivindicar o folclore? Por un lado, é unha moda propia do romanticismo, é algo que se fai por toda Europa, pero por outra parte é, de novo, a identificación da escritora coas clases pobres. E unha maneira de reivindicar que eses cantares que producen os pobres, é dicir, os que non teñen cultura, os que non van a escola, os que non saben ler ni escribir, pero producen poesía, neste caso poesía popular, cantigas. Rosalía introduce as cantigas en cada un dos poemas e logo fai un poema propio. É dicir, xunta ou conxuga o que é a poesía popular coa poesía culta, a poesía literaria, a creación literaria, para demostrar que unha e outra podense compenetrar e poden formar parte dun mesmo libro. Por tanto, o folclore presente no libro, ahora podemos ver un texto, un anaco do texto. Logo, o folclore tamén funcionou como un elemento de identificación do propio povo de Galicia. A xente que vestía os traxes tradicional, os que bailaban as muñeiras, os que crían as santas compañas, os que traballaban de maneira comunal as terras, etc. Todo iso, digamos que son características que identifican o povo de Galicia. E fan o distinto, nin mellor nin peor os outros, pero identifican e diferencian unha cultura das outras. O folclore funcionou nestes primeiros, sobre todo na primeira metade do século XIX, como un elemento de identificación da comunidade, é dicir, de Galicia, do povo galego con Galicia, e creaba, para que me entendades, os lazos que unían as persoas. O folclore axudaba a que os galegos se sentisen entre eles galegos. Non sei se me explico a idea que quero transmitir. É dicir, que eles compartisen os mesmos traxes, as mesmas cantigas, as mesmas tradicións, etc. É o que conforma, digamos, un elemento que identifica as persoas. Ese elemento crea un grupo e ese grupo é o que
provoca o nacemento dunha cultura, provoca o nacemento dunha comunidade cultural distinta, dunha lingua, etc. O folclore é importante e o eu utilizo para ese tipo de reivindicacións. Un exemplo do folclore, contaos, vamos a ver, creo que este poema, traballastes o poema de Nosa Señora da Barca, de Muxía? Sí, bueno, aí vedes que fai unha descripción de cada un das persoas, das mulleres que acuden, son mulleres tamén, que acuden á romería da Virxe da Barca de Muxía, e fai unha descripción dos traxes, das tradicións, das flores que levan, das cantigas, das gaitas, etc. Por exemplo, vexo que tedes libros para... Si alguén quere ler para non cansarnos a mí a todos. Pois esos libros. Claro, tes aí o... Tes esta mesma edición? Sí, pois a página 43. Ahora está... Despois non sei que hai máis. Comezo? Sí, que empeza polo 2 e ata o final, a final da página, nada máis. Ramo de flores parece Muxía a das altas penas, con tanta rosa espallada naquela branca ribeira, con tanto carabeliño que redosa entre as areas, con tanta xente que corre e sin salamea. O son das gaitas que tocan e das bombas que rebandan, uns que ven de limoada, outros agua de refresca. Aqueles dulce resolío con rosquiliñas de almendra, os demais a las sandías con sabrosas xiribuelas. Mentras tanto que ao concebo o son de alegre bandeira toca un canto de guitarra para que bailen as nenas. O que está representando é o que está vendo ela na romería. Vos diredes, pois vaya, tampouco ten ningún mérito, bueno, ten o mérito primeiro da creación literaria e sobre todo ten o mérito do que está representando é que precisamente ese tipo de cultura que é desprezada, porque é cultura das clases baixas, das clases ignorantes, etc., ela reivindica como algo que merece ser cantado, como algo que merece ser poesía. Ten esta importancia, non é un texto, non podemos entender estes textos dende a nosa visión dende agora. Naquel momento reivindicar isto era, que reivindicas? Os ignorantes, os pobres, os que visten mal. Sí, e os que dicen, pois sí que os reivindico, porque eu son unha deles, eu identifico con eles. Outra texto, outra temática que teñades presente en Cantares, a paisaxe. Paisaxismo, que, como falamos ao principio, ten moita importancia porque, digamos, é un dos trazos que identifican o que define o romanticismo. Os grandes poetas románticos, Lord Byron, que foi un dos primeiros, poeta inglés. Bueno, sempre se liga aos románticos a que as mortes, non? E o suicidio, con unha obra dun escritor alemán, de Goethe. Lord Byron, por exemplo, é outro tipo, o prototipo de romántico, que é o que morre por a liberdade. Lord Byron, inglés, acaba en Grecia loitando por a independencia e por a liberdade de Grecia, e morre na batalla. Entón representa outro tipo, outro prototipo de poetas románticos. Seguramente nos soleste máis cercana a este tipo de poetas, dos que se entregan a liberdade, os que se entregan a batalla, etc., do que o prototipo que representa, neste caso, o poeta alemán Goethe e a súa obra Werther. A paisaxe, o subjetivismo, a reflexión sobre si mesmo, as reflexións que facemos as persoas cando estamos sós ou cando estamos pensando na nosa vida, nunha circunstancia da nosa historia, o que nos pasou nalgún día, isto tamén é algo que, de alguma maneira, introduce o romanticismo. Antes do romanticismo hai unha tradición que se chama neoclásica e este tipo de temáticas non se tocan ou non son ben vistas. O romanticismo exalta que os poetas ou as poetas poñan en valor os seus propios sentimentos, é dicir, que se descubran, que se confesen o que están pensando. Nese sentido, hai uns poemas, neste libro solamente hai 2 poemas en que se identifique a voz de Rosalía. No resto son creacións. Nunha está moi claro, na outra hai dúbida, xente que dice que sí, xente que dice que non. Imos ver, entón, o que hai dúbida se era ou non era, eu creo que era. Sempre hai xente
O número 11. Pero bueno, neste caso hai quendas de colas para ver. Non sei se tes índices, se non deixo este libro, les Campanas de Bastaval. ese, sí. Están moi aplicados, hoxe. Como ven aquí a representante da Concello, ponense todos. Campanas de Bastaval. Sí, Cando vos oio tocar, morronme de soidades. Cando vos oio tocar, campaniñas, campaniñas, quisqueres torno a chorar. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades, e das entradas me doio. Doiome por for ferido, que antes tiña vida inteira, e hoxe teño vida media vida. Solo media me deixaron, os que aló me truxeron, os que aló me roubaron. Non me roubaron traidores, hai uns amores toliños, hai uns toliños amores, que os amores afuxiron, as soidades viñeron, de pena me consumiron. Ahora salta o 3. Paseniño, vou pola tarde calada, de Bastavales camiño do meu contento, e en tanto o sol non se esconde, nunha pedriña me sento. E sentada estou mirando, como a lúa vai saindo, como o sol vai deitando. Cal se deita, cal se esconde, mentras tanto corre a lúa sin saberse para onde. Para onde vai tan soiña, sin que os tristes que a miramos nin nos falen, nin nos oian. Que se oiran e nos falaran, moitas cousas se dixera, moitas cousas se contaran. Bueno, até aí. Este poema, para moitos especialistas, adianta a temática de Follas Novas. É a reflexión da poeta sentíndose soa en relación coa súa paisaxe. Neste caso, o que está observando é o día, como chega o serán, o atardecer, e chega a noite. É interesante, ou hai investigadores que poñen de subliñan a idea da muller na noite. Claro, a muller no século XIX tiña os seus límites, que era a casa e a horta. E dai non se podía sair. E se se saía, acompañada do home. Non vai a ser que te perdas ou non sabes que facer na vida. Nesta caso, a idea de que este observando como pasa o día e que se quede ela coa noite soa, demostra que unha muller está nun lugar fora da súa casa, observando a noite e, por tanto, queda soa dentro da oscuridade. Isto, de alguma maneira, que noutros poemas vexe mellor, hai un que utiliza o de un refrán, a mí non sei se o tratastes, o de non che teño medo mocho, mocho non che teño medo. Bueno, pois é algo... Recuerdo, parece algo que acabamos por. Sí, efectivamente. Pois esta idea de mocho, do negativo, de que algo tal, e aí hai unha muller que está a medio da noite, escuitando o mocho, que non pasar mal a ollo, que vai pasar algo mal, e, sen embargo, está ela ali. E di a mí, nin o mocho, nin nada. Estou na noite e fago que me peta. Pero isto, que mellor para nós, hoxe en día, dice, bueno, pues, non pasa nada, non? Bueno, no século XIX é bastante atrevido. A muller ten que estar na casa, aí cuidando os fillos, facendo as súas labores, cuidando a horta, e cando sai de casa acompañado do home, non vai ser que se perdan ou que fagan cosas que non deben. Ben, outras características de cantares gallegos, outras ideas que traballastes ou outros poemas que traballastes. A emigración, por exemplo. A emigración. Outro dos grandes temas de Rosalía, en Cantares Gallegos non é ainda tan protagonista como vai ser en Follas Novas, pero a emigración é un dos grandes temas e unha das grandes, digamos, definicións da obra de Rosalía, a importancia que le dá a emigración. Falamos un día do que sucedera en Galicia, a época das grandes fames, da miseria, de xente que morría polos camiños, que non daba chegado nin as cidades, que morrían porque non eran capaces de andar, faltabanlles forzas, que daban polo camiño e morrían de fame. Isto pasaba en Galicia en 1853 e hai textos da época que reproduce, hai unha carta do arcebispo de Santiago de Compostela aos parroquianos, aos fregueses, en que pide, por favor, que se axude a xente que está quedando polos camiños morta. Rosalía ten un poema bastante máis intimista, bastante máis emocionante en Follas Novas, en que retrata a imaxe dun neno pequeno, en Compostela, en que apoia a cabeza, vaise quedando sen forzas e vai apoiando a cabeza contra unha escaleira de pedra, e morre, ou dá a sensación de que vai morrer de fame.
A emigración tamén dixemos que era moi importante para Rosalía porque é o primeiro colectivo que reivindica a Rosalía de Castro. Os primeiros que din Rosalía de Castro é a nosa poeta, Rosalía de Castro é a que representa a Galicia, que representa a nosa cultura, a lingua, que dá dignidade, a que nos fai creer que isto ten sentido, de que falar galego, de que ser galegos, de que non nos temos que avergonzar, é Rosalía de Castro. Estes son os emigrantes. Puxéramos unha imaxe, non sei se vos acordades, dunha estatua na Alameda de Santiago de Compostela. Acordades vos? E esa estatua é feita polos emigrantes, cos cartos dos emigrantes, sin pedir nada a cambio. Cando esa xente marchaba sen ter nada. Oxe, cando vemos as imaxes de emigrantes que morren ali cruzando o estreito, que morren indo cara a Italia ou para outros países, é a imaxe da desesperación, non? De dicir, bueno, es que non teño nada que perder xa, enfróntome ao que veña e se teño que morrer polo camiño, morro. Con todas as diferencias que queramos facer, é o que estaba pasando en Galicia en 1853. Hai relatos de época en que mulleres galegas eran tratadas como prostitutas, facíase trata de mulleres, utilizábase os nenos para traballos forzados, había homes que traballaban en cadenas, en granxas, en Cuba, xa vos contar, que se pagaba menos a un galego que a un escravo negro e chinés, etcétera, etcétera. A migración, por tanto, marca a nosa cultura, por iso tamén nos fai ter unha amplitude de miras de cara ao diferente, a diversidade, os que veñen de fora, nós que pasamos por iso, sendo que prácticamente todos vos tedes algún familiar que estuvo na migración. Os vosos pais xa non sei, pero os vosos avós, bisavós, tíos, etc., si en Suiza, si en Barcelona, si en Cuba, si en Argentina, si en Brasil. Isto que nos ten que facer é ver o mundo de integración, de respetar o que é distinto e o que se xoga a vida por buscar o futuro. Eso está máis presente en Rosalía de Castro, no apartado Viúvas dos vivos e Viúvas dos mortos. E aquí hai un poema moi coñecido que podemos ler. Titúlase o de Adiós ríos e los fontes, claro, que é o máis tal. Quen se anima a ler ese gran poema? Van dous homes, por Dios, a Rosalía de Castro, mulleres protagonistas. Quen se anima? É o poema número 15. Sí. Les? Claro. Veña. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei, hortiñas que quero tanto, piqueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, pasariños piadores, casiña do meu contento. Muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas trimbadoras da igrexa do lugar, amoriñas das silveiras, que eu lle daba o meu amor. Caminiños entre o miño, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nací, deixo a aldea que conozo, por un mundo que non vivo. Deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero, quen pudera non deixar. Até aí está. Está moi ben, incluso. Está moi ben, non está, os tres que por agora falaron están moi ben, o resto non sei se os terás que poner un coro. Este poema é a despedida, adiós ríos, adiós fontes, está deixando todo atrás. Lelo para nós así en frío, pois parece que non ten máis historia, pero se facedes un esforzo de imaginarvos esa situación que vos contei, de xente desesperada, a fame, meternos en barcos, amotinados ali, xente de polixón que iba sin papel, non tiña nada, chegaba nun sitio que non coñecía, non sabía ni que se esperaba, ni sabían se facía frío, se facía calor, se había traballo, se non había. E les este poema, e claro, como un emigrante galego en Argentina, en Venezuela, en Cuba, non se iba a sentir representado por o que está dicindo Rosalía. Está dicindo o que eles viviron. Entón, esta muller fala por nós, esta muller está dicindo que non somos. Por iso a migración fai todo ese esforzo para exaltar a Rosalía. Outro poema, outra característica dos cantares gallegos. As mulleres que están presentes. Efectivamente, unhas cousas que falamos, un dos temas que dende o prólogo, dende a dedicatoria de Fernán Caballero cruza todo cantares gallegos é o feminismo. O poema ábreo unha meniña gaiteira que é a mesma que pecha o libro. As protagonistas son sempre, normalmente son mulleres. E as mulleres teñen unha posición, como falábamos destes poemas do Moucho, e o que
falamos, no? Da noite, só, a muller, sitúan a muller dende unha perspectiva que non é a correspondente no seu momento. Como vos digo, a muller no seu sitio. Sin embargo, Rosalía sitúa nas festas, sitúaos na noite, sitúaos buscando amor, sitúas pensando nos homes como un instrumento e non a muller como un instrumento do home, etc. Todo isto, naquele momento, resulta... Moitos non o entenderon, pensaban que eran poemas que contaban outras cousas, pero dende un análise actual, claro, Rosalía que está batendo sobre todos os presuizos machistas que existen na sociedade. Rosalía publicaba en 1858 un texto aquí en Vigo, no periódico El Miño, titulase Liedres, en que fai un canto absoluto da liberdade das mulleres. 1858, Rosalía de Castro tiña 21 anos. É importante. Ahora imos ler un poema moi coñecido, o de Miña Santiña, Miña Santasa. Traballaste tamén. Necesitaría dúas voluntarias. E ten a curiosidade este poema polo seguinte. É un diálogo entre unha santa e unha costureira, vale? Entón, a costureira pide a santa que a ensine a puntear, é dicir, a aprender os puntos dos bailes tradicionais, porque quere ir a unha romería, é dicir, a costureira o que quere é ir a mocear, quere ir a ligar. Na discoteca había moineiras. En vez de locales, un pub, había un moinho. 150 anos atrás, na discoteca. Bueno, entón, as costureiras, na tradición popular, pertencían a xente traballadora, pero que se distinguían das mulleres do campo en que non traballaban a terra, non traballaban no mar, e, por tanto, non tiñan as mans tan marcadas ao traballo, non estaban morenas polo sol que os abrasa, non pasaban o frío cando eran épocas de inverno, etc. Era un traballo un pouco mellor que os outros. Eran costureiras, vestían ben, tiñan as mans finas, cargadas, certos elementos que, digamos, no prototipo de muller de época non estaban os homens. E por eso as costureiras tiñan unha certa fama de, que le gustaban os homens e as costureiras facíanse valer aos homens, é dicir, que eran mulleres que buscaban o amor. Entón, neste caso, o que discute a costureira coa santa é apréndeme a puntear, é dicir, apréndeme a bailar para ir á romería. Ali bailo, e eu xa ligo, e despois xa quedo o meu aire. E a santa dille que non. E de repente a santa ofrece todo un argumentos conservadores, fundamentalmente religiosos. Se ti vas con esa intención, vas ao inferno. Bailará o xulga sobre a túa tumba. Presuizos de carácter religioso. E de repente a costureira non acepta eses presuizos e en vez de manter silencio unha postura de respeto ante unha santa, que non deixa de ser unha figura religiosa, que hai que ter devoción, de súpeto empeza a protestarle, de ao punto de que, se non me acordo mal, o poema acaba dicindo hai que santasa, hai que santona, cariño, sei que, con cara de mona, acaba insultando directamente a santa dicindo, mira, se non me queres aprender, a mí non é igual, pero a mí non me quita ninguén de ir á romería, de bailar e de facer o que me peta. Por tanto, o que pretende expresar o poema, desde a perspectiva de Rosalía de Castro, é que a muller é libre de decidir o que quere e que non necesita vivir para esos presuizos, neste caso, religiosos e conservadores. Este é importante, como vos digo, trasladarvos aquí a época. En algúns casos non fai falta, tampouco ir moi atrás, pero naquela época era moito máis marcado. Bueno, dúas mulleres, unha que ten que facer de santa, desgraciadamente, ou non, e outra que ten que facer de costureira. Venga, dúas mulleres. Boas dúas. Queres ler as dúas ou queres que os deixe? Queres? Que texto era? Que libro era? Creo que era o 5, se non me acordo mal. 5. Sí. Quen vai ser santa? A ver, a que vai por as noites de festa, que? Queres ser santa, outra? Cando eu ser... Miña santiña, miña santasa, miña cariña de calabaza, hei de prestarvos os meus tementes, hei de prestarvos o meu collar,
he de prestaros cara bonita si me desprendes por ti. Ahora, a la paz. Ahora, no, espera. Sí, ahora es. Primero a rima popular e agora salta. Que Costureiriña cumprimenteira, está echando campo na illa. Lava no río, vai a bañar, coixiño seco antes de opinar. Así a meniña traballadora, os cuidados de aprendedora. Miña santiña máis me quixere, que me aconsella que tal fixere. Mans de señora, mans fidalgueiras, teñen todiñas as costureiras. Boca de reina, corpo de dama, compre de seda, foxe na talama. Ai, rapaziña, ti de lo peor, sedas enorme ante o senteo. Fuxir da lama que ten na cernela. Dios cho perdone, pobre Manuela. Lama non honra, non mancha nada, ni seca limpa, honrada enfocada. Santa Santasa, non sos cumplida, dicindo cousas que fan ferida. Faleme solo das miñeiras, daquelas voltas ribarrendeiras, daqueles puntos que fan agora, que fan que afora dentro, de dentro afora. Costureiriña de Carballal, colle unha agulla con un dedal, cosos gratos, deses teu cos, que andar rosada non manda Deus. Cóseme niña tantos grados, ora non penses nos punteados. Niña Santasa, niña santiña, nin teño agulla, nin teño liña, nin dedal teño, que alora na feira roubou un mago da faltriqueira, dicindo, as pedras dos descoidados fan o lotiño vos apañados. Costureiriña que majo trata, alma de cobre e collar de plata. Mocida rindo, velle chorando, anda meniña, coida logrando. Coida das ervas do teu herbal, terras agullas, terras de dentro. Deixar as ervas que o que eu quería era ir cal todas a romería. E ali con aire dar cada volta, os ollos baixos, a perna solta. Ves lixeiriños, corpo dereito, pero santiña, non lle dou xeito. Non vos metades non vos metades pedricadora. Bailadoriña, faena agora. Vos dende arriba anda correndo, faced os puntos e eu a deprendo. Anda que peno polos penares, mirai que o pido chorando a mares. Ai da meniña, ai da que chora, ai porque quere ser bailadora. Que cando durman no campo santo, os enemigos van o espanto. Bailando en riba das ervas mudas, o son da negra gaita de subas. E aquel corpiño de noscos días tanto tedúa nas romerías. O son dos ventos máis destacados volar logo os condenados. Costureiriña, non hai de ser que che deprenda tan mala lei. Hai que Santasa, hai que Santona, ojos de meiga cara de mona, pero non heis de porche os seus pendentes, pero heis de porche o meu colar, xa que non queres, xa que non sabes, a reprenderme a putear. moi ben. O poema, como outros tantos de cantares, utiliza o ritmo da moiñeira. Creo que tamén falamos nunha ocasión sobre esta cuestión. En Rosalía, a sonoridade, a música, está moi presente na súa poesía. Entón, neste poema, por exemplo, o que se mantén é o ritmo da moiñeira. Miña santiña, miña santasa, miña cariña de calabaza, he de emprestarvos os meus pendentes, he de emprestarvos o meu collar, he de emprestar chocar a bonita se me deprendes a puntear. O máis claro é, sobre todo no final, xa que non queres, xa que non sabes, a desprenderme, a puntear. Ese é o ritmo da muñeira, que digamos é o baile tradicional e nacional galego. Moi ben, e agora falta outra das grandes temáticas que xa falamos, que era falamos de feminismo, falamos de folclore, falamos de paisaxismo, subjetivismo, romanticismo, falamos de feminismo, A reivindicación da lingua. a reivindicación da lingua e a reivindicación de Galicia. Imos ler un fragmento dos poemas máis coñecidos neste caso de cantares galegos. Hai dous poemas, Castellanos de Castilla e o outro é A gaita galega, supoño que traballades con algún deles. Castellanos de Castilla e a gaita galega, a resposta que fai Rosalía ao poeta Ventura Ruiz de Aguilera, foron dos poemas moi criticados precisamente por Ruiz de Aguilera, por exemplo, e por outros críticos da época. Considerábase que o trato que Rosalía ofrecía a Castela era excesivamente violento e que non se asustaba a realidade. E, por tanto, hai unha especie de... Bueno, todo está moi ben cantar as flores, todo está ben cantar os paxaros, a noite, a romerías, as muñeiras, pero
pero eso de xa meterse con Castilla e meterse con certas cousas, non, e menos unha muller. Isto, sobre todo, percíbese nunha carta de Ruiz de Aguilera a un poeta catalán que se chama Víctor Balaguer, que é un dos grandes referentes da Reina Xensa. Precisamente ese poeta, Víctor Balaguer, se alguna presente a Cataluña, nos interesa algo do século XIX catalán, veredes que Víctor Balaguer é as figuras centrais de todo ese momento, e Víctor Balaguer decide que eses dos poemas incluílos no seu primeiro libro de poemas en catalán, tanto Castellanos de Castilla como A Gaita Galega, traducidos por él mesmo ao catalán. É un libro, Esperanzas e Records, do ano 1866, é dicir, 3 anos despois da publicación de Cantares Gallegos. Isto, por un lado, ten que darnos dúas ideas. A proxección de Cantares Gallegos, este libro son 150 exemplares que se deberán publicar. Bueno, chega a Cataluña a unha persoa como Víctor Balaguer, un referente cultural, político, etc., de Barcelona, e escolle dos poemas que representan un sentimento contrario a Castilla. El tamén é provincialista, tamén defende, neste caso, a Cataluña, e síntese identificado polo trato que Castela, neste caso, ofrece a Cataluña, naquele momento Reino de Aragón, podemos chamalo Coro de Aragón, como queirades, pero en concreto Barcelona, a eterna disputa Barcelona-Madrid, Castilla-Barcelona, España-Cataluña, etc. Bueno, é interesante que sexan estes dous poemas os que creasen, por un lado, o rexeitamento en Madrid e, polo outro, a aceptación en Barcelona. En Rosalía, a postura provincialista, a defensa de Galicia, a defensa da dignidade de Galicia, o progreso de Galicia, etc., está presente tamén na súa obra en castelán. Hai un momento moi polémico, creo que falamos sobre isto, que é o enfado de Rosalía con Galicia. Lembrades, seguro que sí, un artigo que se titulaba Costumbres gallegas, en que se relataba unha historia das tradicións da Costa da Morte con Carlos Náufragos, que aquí o vosso compañero daba unha interpretación moi asustada, de darlle calor aos náufragos, non? Metían os náufragos perdidos no mar na cama para un xesto tamén de darlles calor. Todo iso despertara unha gran, digamos, debate, e moita xente atacou a Rosalía porque consideraban que iso era libertinarse, un exceso, unha imaxe das mulleres gregas, bueno, xa non podo dicir a palabra. E Rosalía reacciona contra iso. Entón hai unha carta en que Rosalía di nin por 1, nin por 5, nin por 100 reais ou pesos, non sei como decía, volveré a escribir jamás en nuestro dialecto. Bien. Isto, que ás veces hai xente que utiliza para decir, ves como Rosalía se enfadou con Galicia porque eran todos moi malos con ele e tal. É unha carta entre miles de cartas que había de Rosalía. E das miles de cartas que houve de Rosalía chegaron a nos 10, non sei, 10 ou 11, nada máis. Esa carta pode ser utilizada para decir que Rosalía xamais volveu a escribir en galego e non quiso saber nada de Galicia, etc. Falso. Primeiro, porque volveu a escribir en galego e publicou un poema en galego nunha revista portuguesa, e porque no seu último libro en castelán, Las orillas del Sar, que é un dos libros que se estudian na literatura española, todo o que se fai nese libro é defensa de Galicia. Por lo tanto, cando a veces escoitemos esta historia de que Rosalía se enfadou con Galicia, que non quiso volver a escribir en galego e tal, bueno, por lo menos que se poña en discusión. Eu son dos que creo que non é certo, e moita da investigación creo que non é certa, pero por lo menos para vos que saibades de que ten o seu debate. Ela escribe iso, efectivamente, de que non quere volver a escribir en galego. Tamén ten outra razón. Non quere escribir en galego porque non queren que volvan a utilizar a Galicia como ataque. Hai outra parte desa carta en que di, bueno, se van a utilizar este artigo contra min para atacar as mulleres galegas e para atacar a Galicia, entón eu deixo isto e non volvo a escribir sobre Galicia, non volvo a escribir en galego, non volvo a escribir absolutamente nada. Por lo menos que non se volva a tocar a Galicia. Bien. Os poemas de reivindicación da defensa de Galicia, etc., o máis claro, o máis coñecido é o da Gaita Gallega, un fragmento, creo que é o número 4. Quen quere lelo? Estás aí, que das o paso. Non, si xa teñas o libro, vou che dicir cambia a página. O tempo, non. Bueno, todos agora terán que practicar. Que saiu o poema, é o poema... Ah, xa teñas buscado, todo. Moi ben. Isto é unha alumna aplicada. Pois les o 3 e o 4.
o 4. Sí, a resposta ao eminente poeta de Ventura Río de Guinea. Falas e o meu pensamento mira pasar temerosas a sombra deses 100 portos que o pé das ondiñas moran e pouco a pouco marchando fráxiles tristes e sollas, vagar as naves soberbas alón nunha mar traidora, e aí, como nelas navegan os fillos das nosas costas con rumbo a América infanda, que a morte co pan lles dona, desnudos pedindo en vano a paz de misericordia, aunque contenta a alquimia o pobre barquero toca. Eu podo decir que non canta que chora. Pobre Galicia, non debe chamarte nunca español, que España de ti se olvida cando eres ai, tan hermosa cal si na infamia naceras torpe de ti se avergonza. E a nai que un fillo despreza, nai sin corazón sin honor, nai de porque te levantes che alarga a man bondadosa, nai de os teus prantos enxuga e o mil choras e choras. Galicia, ti non tes patria, ti vives no mundo sollas e a prole fecunda túa se espalla en errantes hordas, mentras triste, solitaria, tendida na verde alfombra, o mar esperanzas pides, de Dios a esperanzas imploras. Por eso, aunque en sonda de festa alegre a gaitiña solla, eu podo dicirse non canta que chora. Moi ben. Tanto medo, e ao final pánico escénico. Bueno, está claro que di, non? Non hai moito máis que dar. Por Galicia en vez de chamarte unha española, que España ti se olvida cando eres tan hermosa. Provincialismo tamén é outra das temáticas que seguirán presentes en Follas Novas, nunha parte que se chama La Terra. En fin, todo o que fomos falando, feminismo, paisaxe, subjetivismo, reflexión da condición de muller, a reivindicación da lingua galega, etc., consuga ou acumula todos os trazos que están tamén noutros escritores do Rexurdimento. Rosalía, de alguma maneira, se para nós é considerada a nosa gran escritora nacional, a nosa representante como no mundo, xa falamos de cantos traballan sobre Rosalía nos centros de estudios universitarios, en tantos lugares, en Cuba ata Rusia, en Japón ata Marrocos, etc. Consigue Rosalía estar nesa altura pola súa capacidade literaria, pola súa creación literaria, pola capacidade que ten de facer falar o povo de Galicia a través da literatura, por ser capaz de expresar os sentimentos, neste caso, que falamos dos emigrantes. É difícil que houvese outro escritor ou outra escritora na historia da literatura que tivese este impacto de Rosalía. Por iso, para nós, hoxe en día, moitas veces falar de Rosalía como falar de Galicia, non? A imaxe de Galicia tamén se relaciona, ou se figura como unha muller, Rosalía como unha muller, etc. Bueno, eu creo que son as 5 grandes temas que se tratan en Cantares. Non debe quedar moito máis tempo, ou sí? Non, estamos ao fío do tempo. Eu agradecemos moito a paciencia destas 4 conferencias e agradecemos máis que, polo menos, na última, fostes máis participativos e máis que fixestes.